O 2025 deixou grandes datos no mercado da compra-venta de inmobles. No referente ao prezo dos alugueiros, os profesionais indican que se chegou ao seu teito. O mercado inmobiliario contou cunha alta actividade o pasado ano. O sector celebra que foi un 2025 con grandes cifras de ventas, polo que os profesionais veñen de facer un balance positivo dos datos xerados no exercicio anterior. Tamén foi para como negocio, como digamos para a dinamización da zona, dos concellos, é bo, non? Porque incluso hai xente de outras zonas que notamos, incluso xente que subila de Madrid, incluso do sur, que se quere vivir a vivir para aquí, pois home, é bo. O que pasa que temos a outra pata, a outra cara da moneda, que é a escaseza de vivenda que estamos tendo, tanto de alquiler como de venta. Mentres que o prezo dos alugueiros seguiu incrementándose, pero con matices. Notamos que se empeza digamos a estabilizar un pouco no teito, non? Xa as subidas xa non son tan grandes, pero realmente pola zona, porque cando a renta per cápita dunha persona tampouco non podes pagar máis do que vas a ganar, non? Incluso para as aseguradoras tamén e os nosos propietarios tamén aconsellamos que un pouco xa por seguridade, por garantía, por un pouco que a xente que ten que ir a lugar que ten que vivir tamén, que non podemos pagar dun sueldo de 1.200, 1.300 euros, tampouco non vamos a chegar a 1.000 euros. Xa pisos que fai uns anos, fai 3-4 anos que estaban en 300 euros unha vivienda de 2 habitacións, agora casi prácticamente non encontras nada por menos de 500. Polo que sostén que o mercado segue a alza. Non con esas subidas destes 2 últimos anos, pero creemos que xa casi está tocando techo. Por lo menos esperemos que para unha temporada a ver se se calma e se tranquiliza un pouco. O elevado prezo do alugueiro está a dificultar que os mozos se emancipen, algo que cada vez custa máis ver polo elevado custo da vida e das vivendas. Sempre se fala da xente nova, non? Que se quere independizar. É certo que sí, que hai un pouco, mellor é a que máis protesta, pero realmente é un pouco todo. Xente que ven de fora, pois que se traslada a veces por traballo, tamén se encontra ese problema, ou a veces tamén nos pasa que hai propietarios que, polo que sea, pois que a mellor necesitan vender a súa vivienda por facer algún outro tipo de inversión ou polo que sea, e claro, a mellor esa xente ou que se lle acaba os contratos de aluguer e os propietarios non queren seguir alugando, eso moitas veces pola inseguridade xurídica ou porque necesitan a vivenda para eles ou para un fillo, esa xente a veces pois tamén lle costa moito encontrar unha vivenda, non só a xente nova. E lamenta que o mercado segue sen contar con suficiente oferta para satisfacer a demanda.